Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana recibiremos a cantante Tania Beiras e charlaremos coa xornalista Sara Vila, que ven de gañar a quinta edición do Premio Illa Nova de Narrativa. Ademais, tamén analizaremos o arranque do curso político co vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda. E, por suposto, como non, moita música, como sempre, aquí no Verán Verán, imos xa con Jacobo Conde. Que tal, Dani, moi boas? Pois aquí estamos unha semaniña máis no set musical do Verán Verán e esta semana imos a recibir a un artista que ven dende Vilaxoán, dende Vilagarcía, Lorena Ferro. Que tal, Lorena? Moi boas. Que tal? Boas tardes, que tal? Como che vai a vida? Como che vai o verán? Bueno, pois con isto do Covid, a verdade, está un pouco parado todo, pero bueno, hai que botarlle ganas sempre, e nada, a seguir pa diante. E tirando. Que nunca decaiga isto. Pese a túa xuventude, Lorena, leva xa moitos anos, non? No mundo da música. Bueno, moitos anos, levarei rondalle uns 8 anos ou así. 8 aniños? 7, 8 aniños, ponlle, sí. Bueno, que xa son unha boa experiencia, unha boa tabla, non? Para actuar e para ter eso, tablas enriba dun escenario. Sí, un pouco sí, pero bueno, a ver, cantos máis se teño, máis tablas se ten, é así, pero bueno, está ben, son bons anos. Lorena Ferro, unha artista moi completa que tamén pasou pola televisión de Galicia, polo concurso Recantos do Luar. Sí. Iso sirveiche de algún xeito como trampolín para a túa carreira, Lorena? Pois sí, a verdad que sí, porque daste a coñecer musicalmente entre toda a xente que ve o programa, e a verdad, pois, dá gusto chegar a unha festa, que che digan, ti eres Lorena Ferro e tal, conócente dai, sabes? Pois é bonito, e a verdade é que sí, che dá moitísimas ganas máis de seguir e de disfrutar desta profesión, claro. No Recantos do Luar, pero tamén en outras formacións, non, Lorena? Sí, bueno, eu maioritariamente estuve en dúas, realmente. Estuve no Trío Alba, que é dai da zona de Catoira, e logo despois continuei co meu dúo, que se chama Dúo Chic, e bueno, fomos facendo festiñas durante unha tempada, durante uns anos, con escenario, con un pouquiño de todo, facendo festas con grupos, con orquestas, con pouco de todo, e ben, moi ben. Sempre tiveches claro que o teu ia ser a música, non? Sí, a verdade é que sí, é que me encanta. Sempre che gustou, dende pequeniña xa? Sí, o que pasa que o que é empezar a cantar, empecín, estaba na Coruña, vivía na Coruña, eu non sabía que cantaba, nin eu, nin meus pais, nin nada, entonces eu empecé a ir a un karaoke, tendría máis ou menos uns 21, 22 aniños, empecé a ir a un karaoke, pois empecín a ver que lle gustaba a xente, e que me gustaba a min e todo, dende que ganei alá un concurso de karaoke, pois a verdad, pois foi o que me fixo pois seguir un pouco nesto da música e loitar polo que me gusta tamén. Esta artista de Vilaxoán ten moitos rexistros, non se che escapa nada, Lorena? Boleros, vals, cumbias, o que se che poña por diante. Eu intento cantar un pouquiño de todo, verdad que sí. Eu son moi versátil para a música. E gustanche todos os rexistros? Todos e cada un deles. Se che gusta a música, se ama a música, amas todos os estilos. Eu son así. E por onde pasa o teu futuro, Lorena, agora? Algo en mente, algún proxecto en mente ou...? Pois a verdad, agora mesmo estou facendo... o que se di, con isto do Covid e tal, sale algunha actuación sola, así, en solitario, se sale algunha de dúo, moi ben, pero nunca se sabe se o día de mañán podo parar nunha orquesta ou se surxe algo máis, a verdad, pero eu contenta do que veña daqui en diante. De momento, hoxe está aquí no Verán Verán, así que imos a quedar con ela, con Lorena Ferro. Moitas gracias, Lorena. Gracias a vos. Llevas años enredada en mis manos
de mi pelo en mi cabeza y no puedo más, no puedo más. Debería estar cansada de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más. Yo quiero más, no puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera. Mi casa toda la vida, sé que no te irás, tú no te irás, has colgado tu bandera, estás pasado la frontera, eres la reina, siempre reinarás, siempre reinarás, no puedo vivir sin ti. Buscarme, tú no te muevas, no me encontrarán, no me encontrarán. Yo me quedo para siempre con mi reina y su bandera. Ya no hay fronteras, me dejaré llevar a ningún lugar. No puedo vivir sin ti. No hay manera, no puedo estar sin ti. No hay manera, no puedo vivir sin ti. No, no, no hay manera, no puedo estar sin ti. No hay manera. Ay, ay. Aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas e tamén en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Alfonso Rueda, vicepresidente primeiro da Xunta, que tal, moi boas? Hola, moi boas, que tal? Graciñas por vir ao Verán Verán. Bueno, estamos rematando un verán marcado polos bons datos turísticos, a pesar de todo e a pesar da pandemia. Que valoración se fai dende a Xunta desta campaña? Pois eso, moi boa. Tiñamos moi boas expectativas, pero que estamos batendo récords. Estamos un 80% máis que ano pasado, un 20% máis que a millora que tiveron no conxunto de España, e, bueno, non máis que ir por aí, non só aquí en Sanxenxo, en moitísimos sitios, tamén do interior, que sempre costa máis. En Chelos está todo a tope, a verdade é que estamos encantados, e eu creo que ainda imos ter un par de meses moi bons. Se nos acompaña un pouco tempo, que eu creo que nos vai seguir acompañando a pesar do día que temos. A pesar deste día, bueno, datos espectaculares en todas as Rías Baixas, tamén por suposto aquí no Concello de Sanxenxo, e iso que a Covid golpeou con forza este verán aquí neste municipio. Sí, bueno, pero eu creo que xa levábamos moitos meses duros e aprendimos que o mellor era coidarnos entre todos e cumprir as normativas sanitarias e ao final iso pois valeu para que, aínda que, como diste, pegou forte, hubo contaxios, creo que en xeral
hubo moita seguridade sanitaria, que eu creo que foi unha cousa que tamén valeu para toda Galicia. Moitísima xente que veu aquí, este ano de fora a Galicia, Turismo Nacional sobre todo, buscaba pois esa seguridade sanitaria que temos aquí, eses espacios abertos, esa natureza, que a partir de ahora se vai buscar moito, por certo. Bueno, de contado seguimos falando de turismo, tamén por suposto do Xacobeo, pero estamos no arranque do curso político, entón inevitablemente temos que abordar moitos asuntos de actualidade sobre a pandemia, noticia tamén deste mércores no que estamos a gravar este programa, eses cambios que vai haber no tema das restriccións no sector da hostalería, como queda a cousa despois de tantos e tantos cambios que hubo nestes últimos meses e que afectaron ao sector? Bueno, pues eu creo que queda bastante millor de como estábamos hasta ahora e sobre todo de onde vimos hai que acordarse, o sea, nos vamos olvidando afortunadamente, pero durante meses a hostelería estaba pechada, non se podía ir a ningún bar, a ninguna cafetería, despois abriu pero con moi pouco horario, hasta 6 da tarde empezou, e con moi pouco aforo, e agora xa vamos ter non digo unha vida casi normal na hostelería, pero sí moi cerca do normal e sobre todo con estabilidade, non vamos estar pendientes se suben, baixan os contagios, senón que a partir de ahora, bueno, creo que vamos a ter unhas condicións moi parecidas durante moitos meses. Tamén arrancando ese curso escolar, o terceiro da pandemia, como se presenta este ano? Bueno, o ano pasado tiñamos medo cando despois de salir meses de confinamento e as cousas foron bastante ben. Eu creo que este ano aprendimos moitas cousas respecto da Covid nos colexios, e vai ir ben tamén, e eu agardo que sexa pois con moita normalidade, acostumbrados tamén a restriccións no ámbito educativo, pero xa cada vez menos e cada vez vai ser un curso máis normal. Como vai avanzando ese proceso de vacinación da mocidade, da rapazada? Sí, pois a verdade é que estamos xa cos maiores de 12 anos e completando, e vamos a chegar casi a completar o inicio do curso con casi todo o mundo vacinado. Por tanto, eu creo que pensando onde vimos hai uns meses, cando se empezaba a vacunar a xente máis bella nas residencias, agora que xa están os rapaces de máis de 12 anos, eu creo que vamos chegar ao 100% dentro de pouco e vamos estar na cabeza no conxunto do Estado, que Galicia ahora mismo está, e creo que é un orgullo para todo o mundo. Agora que falo de vacinación, hai uns 200.000 galegos que tiñan que estar vacinados nestes momentos que aínda non o fixeron, ben porque ou non puideron ou porque non quixeron. Non sei se é un sector da poboación que preocupa na Xunta. Claro que nos preocupa, porque que unha vacinación nos protexe a todos, primeiros que se vacinan, por suposto, pero tamén o resto da xente. Por tanto, hai que decirlle aos que non poideron, vamos a facer todo o posible para que todos esos obstáculos que tiveron non os teñan agora, e os que non quixeron mandarlles esa mensaxe de que pensen eles e pensen os demais. A vacinación e a saída o estamos vendo e, polo tanto, canto máis xente este vacinada, mellor será para todos. Venimos con outros asuntos, temos que falar dun que está de tremendísima actualidade, o prezo da luz. A Xunta pídelle xestos ao Goberno Central para que se rebaixe, non, ese prezo da luz. Que solución se propón logo dende a Xunta? Bueno, a solución primeiro é que desen de discutir entre os ministros, a vicepresidencia con outra, porque eso non vai solucionar o precio. Mentre eles están discutindo, estamos todos os días batendo récords do precio da luz que parecían impensables hai uns días, hai uns meses, e volven ser realidade. Por lo tanto, aquí hai que sentarse. A solución non é Xisela, o que diga que ten unha solución, pois que a poña enriba da mesa e seguro que todos imos ir detrás dela. Pero eu creo que se poden facer cousas, estamos falando da transición enerxética, hai fontes de enerxía que nos gustaría librarnos delas canto antes, pero teñen que estar mentre non hai unha solución para que a luz non suba. Por facerche un resume, xa digo que non teña solución máxica, menos demagoxia, máis realismo, menos discutir e máis ir facendo as cousas pouco a pouco. Hai moita parte do precio da luz que son impostos e se podrían baixar. Que tal a Xunta, bueno, de entrada xa sabemos que non como vos ollos esa proposta que hai por aí da tarifa eléctrica galega como comunidade produtora? Bueno, é que non habemos como vos ollos, primeiro, que é moi fácil, eu digo, lanzar mensaxes e fórmulas, pero que xa están experimentadas noutros sitios e non funcionaron, non é a primeira vez que se di que se faga algo dese tipo, e estamos vendo que eso non funcionou, por lo tanto vamos a intentar outras cousas que sí que poden funcionar. Falando de enerxía, esa preocupación que hai por multitude de localidades de toda Galicia pola instalación de parques eólicos, moitas localidades movilizándose, moitos veciños tamén preocupados de como lles pode afectar esa instalación de parques preto das súas casas. Non sei como ven dende a Xunta esa preocupación, se hai motivo realmente para preocuparse. No, eu creo que, vamos a ver, a riqueza eólica é unha riqueza, a moita xente lle gustaría, a moitas comunidades que non teñen o vento que hai en Galicia, que houbera aquí unha enerxía limpa. Ademais, estamos ahora falando das enerxías limpas, a transición enerxética hacia enerxías menos contaminantes. Isto é o camiño. O que hai que facelo con
consentidiño, como intentamos facer todo aquí, e, por lo tanto, non se pode poñer un parque eólico en calquera sitio. Hai zonas cerca de sitios poboados que teñen moito valor natural, en reservas naturais. Aquí hai moitas zonas en Galicia onde creo que hai sitio para facelo todo, e o que temos que contar da Xunta de Galicia, que se poñan onde é posible, e noutros sitios, aínda que haxa vento, pois non se poden poñer, iso que estamos intentando. Por tanto, tranquilidade, a xente que este tranquila aí. Moi ben, bueno, pois outro asunto que tamén estivo en boca de todos nestes últimos meses, que tamén deu moito que falar, as peaxes da AP9, esa aplicación deses descontos coincidiu no tempo prácticamente con esa liberalización de case 500 km de autostradas en Cataluña. Temos aínda pendente a transferencia da AP9 a Galicia, agora que estamos arrancando precisamente o curso político, non sei se na Xunta se prevén novidades neste sentido, ou aínda teremos que seguir esperando un pouquiño máis? Bueno, supoño que habrá que seguir esperando, pero o que hai que facer é ir máis rápido. Estas bonificacións que decías, pois chegaron despois de pedirllas moitísimas veces en da Xunta, non só o goberno socialista, sino tamén lle pedíamos antes cando gobernaba o PP en Madrid, bueno, por fin chegaron. O malo é que tardaron tanto que xa noutros sitios, como decías, están levantando as peaxes e as autopistas son gratis, aquí só están bonificadas. Por lo tanto, o que queremos é seguir avanzando, e se conseguiramos ese traspaso, poderíamos xestionar as cousas mellor e probablemente a autopista fora máis barata. Por iso ahora queremos ese seguinte paso, que se lle transfira a Xunta de Galicia, como se fixo noutros sitios, a xestión das autopistas. Bueno, nesta xornada na que estamos a gravar, varias sucursais bancarias botaron o peche, algunhas delas moi preto de aquí de onde estamos nos a gravar este programa, tamén afectando duramente, non, a moitos ámbitos do rural, e claro, non sei, os espectadores igual se preguntan como é posible que se estea producindo estes peches de sucursais ao mesmo tempo no que se está a falar de que a Xunta vai subvencionar con case 3 millóns de euros a instalación de caixeiros automáticos precisamente naqueles lugares onde se pechan sucursais. Bueno, pero eso o facemos porque o que non queremos é que non haxa ningún servizo absolutamente. Se se pecha unha sucursal e non un caixeiro, pois ao final a xente non terá absolutamente nada e non poderá sacar os cartos e terá que desplazarse. Pero non é un incentivo para eses peches? No, ao contrario, non só que vamos a intentar é que se pechen as menos sucursais posibles. Ao final é unha decisión dos bancos, que son empresas privadas, e non só está pasando en Galicia, está pasando en outros moitos sitios. Por tanto, nós aquí imos intentar, primeiro, se se pode, que non se peche a oficiña, pero se a pecharan, ao final son os bancos, insisto, que deciden, que haxa servicios financieros, que non se deixe un concello, un territorio, sin ningún servicio financiero, que haxa unidades, oficinas móviles, autobuses que vayan a facer esa función, que haxa caixeiros automáticos, en definitiva, que non desaparezca de repente un servicio bancario que a xente tiña. Ahora, impedir e prohibir, eso non o podemos facer, xa nos gustaría. Temos aí o exalcalde de Portas encadeado, dende hoxe mércores ata o venres, no que imos emitir este programa, encadeado aí a sucursal de Abanca, porque é un dos casos, non? O Concello de Portas, que vai quedar sen ningún tipo de oficina bancaria, terán que desplazarse neste caso ata o Concello de Caldas. Outro asunto que tamén está sendo de moita actualidade, como non, o futuro da pasteira de Ence. A proposta da Xunta pasa agora mesmo por manter a pasteira en Lourizán, malia esa sentenza que coñecíamos da Audiencia Nacional, por onde pasaría logo esa modificación da lei de costas para que a fábrica poida continuar na súa localización actual? Bueno, primeiro, se me permite, hai que dicir que esa sentencia recae porque alguén pon un recurso, consigue que se dite esa sentencia, a fábrica se ten que ir, e quen puso o recurso ahora di que non ten solución para eses postos de traballo que se van a perder, é o que estamos dicindo. Se usted puso un recurso e sabía que ese recurso iba a provocar que a fábrica se fora, o lógico é que tivera unha solución. Os traballadores que se van quedar sin os seus empregos, pois ahora ven de repente que quen provocou eso non ten ningún plan B. Bueno, pois non só que dixemos é que a solución é buscar algunha fórmula xurídica para que a fábrica se quede onde este. Non é posibilidade de traslado, non é utópico, é como esas cousas que se lanzan ao vento. A mí, estes que decían que puseron o recurso e que o traslado era posible, ahora recoñecen que non teñen ninguna solución para ese traslado. Por lo tanto, que eses postos de traballo se poden perder. Por lo tanto, vamos a intentar reconducir as cousas e se é un problema xurídico que se poida quedar onde está. E eu volvo a decir, se hai outra solución, aqueles que provocaron esta situación co recurso que puseron, que o recurso non se puso solo, alguén o puso, se agora provocan que se vaya a fábrica, que nos digan que teñen pensado. Digo, vamos, que isto é o normal, creo que entende todo o mundo. Bueno, cando emitamos este programa xa tivo lugar a segunda mesa de diálogo do futuro de Ence. Na previa, antes desa reunión, desa encontro, que expectativas ten a Xunta? Bueno, pois, nós a dixemos, eu espero que os que sabían que poñendo recurso
a fábrica se tiña que ir, que nos digan que teñen pensado facer para que os postos de traballo non se perdan. Nos dixemos que se había un recurso e o recurso tiña que ser resultado, os postos de traballo se perderían, que non tiñamos unha solución. Por lo tanto, que non nos pidan a nós, que sempre avisamos de que non habería solución. Os que ainda así tiraron para diante, que digan ahora que pensan facer, e que creo que isto é o lóxico e o normal. O que non se pode provocar un terremoto e despois decir que o arreglen outros. Oiga, estas cousas hai que pensarlas, porque foron administracións tamén, foi o Concello de Pontevedra, foi a Administración Xeral do Estado, o Goberno Socialista, cando dixo que estaba de acordo con que se pusera ese recurso. Eu quero pensar que tiña unha solución, se non sería de unha responsabilidade tan grande que eu pediría que vayan, que den a cara cos traballadores e que lle digan que fixeron que perdemos postos de traballo, pero que non teñen ninguna solución. Espero que non sexa así. Bueno, pois estaremos pendentes tamén, como non, en Canal Rías Baixas, como sempre, ao que acontece en torno a Ence. Preséntase cargadiño, non? Este arranque de curso político, repasando todo o que levamos falado, preséntase intenso, tamén en clave interna, tamén en clave de partido, porque estamos ás portas dese Congreso Provincial do Partido Popular, vai ter lugar o día 18 deste mes de setembro. Alfonso Rueda, de momento, é o único candidato, prometendo renovación. Cales son, polo tanto, eses plans de renovación que ten en mente Alfonso Rueda? Bueno, pues pasa primeiro por ir incorporando xente, a renovación, e tamén hai xente que está traballando moi ben, que creo que debe seguir, eu quero que siga formando parte do meu equipo, eu mesmo vou seguir, pero tamén hai que ir incorporando xente nova. Hai moita xente xove, moitas mulleres no PP que veñen pegando forte, eu creo que teñen dereito a ir pouco a pouco incorporándose, e despois tamén se verá a renovación. Temos eleccións municipais dentro de menos de 2 anos, haberá que renovar en moitos sitios, haberá que tamén incorporar xente nas listas municipais. Bueno, eu creo que o PP ten dúas cousas que nos diferencian, non o permites, de outros partidos. Primeiro, non estamos todo día discutindo, vimos o Partido Socialista se pasou todo o verán discutindo entre eles, e despois, estamos en todas partes porque recollemos moitas sensibilidades e todo tipo de xente forma parte das listas. Para iso hai que renovar e se irá vendo, pouco a pouco, de que como se incorpora xente nova. Decías, marcando ese objetivo de 2023 das eleccións para recuperar concellos perdidos e tamén para recuperar a Deputación de Pontevedra. Cal vai ser esa receita que vai aplicar o Partido Popular para gañar eses terreos perdidos? Pois donde estamos gobernando manter os gobernos. Bueno, Sanxenxo un exemplo. Sanxenxo foi un concello recuperado nas últimas eleccións municipais, por lo tanto é posible facendo as cousas ben, como se está facendo o termo aquí, e noutros sitios mirar resultados. Ao final a Diputación é o resultado de sumar bons resultados en moitos concellos. Pois eso que vamos intentar facer, eu creo que hai moitos sitios onde podemos mellorar, sinceramente. Bueno, falamos de outros asuntos. Este verán está a Xunta a traballar nun cambio normativo para levantar a prohibición na pesca recreativa en máis dun cento de peiraos de titularidade autonómica, moitos deles tamén aquí na nosa contorna. Que vai supoñer esta norma para aquelas persoas que practican esta modalidade? Bueno, eu creo que se pode compatibilizar todos. Os peiraos teñen unha función principal que non é a da pesca deportiva, pero que tamén se pode compatibilizar. Por lo tanto, eu creo que podemos facer as dúas cousas. A xente que está facendo actividades ou moitos nos peiraos, hai que ordenar todo iso, pero que non pense que se vai expulsar ni moitísimo menos. Creo que se pode compatibilizar, e bueno, se dixeron moitas cousas, pero verán como a regulación da Xunta vai permitido todo. Bueno, pois imos afondar un poquinho máis neste cambio normativo e vai nolo contar precisamente a presidenta de Portos de Galicia. Lo que pretendemos levantando esa prohibición es regularizar una actividad que se está realizando de forma habitual en los puertos de Galicia desde históricamente en todas las dársenas, tanto en los puertos deportivos como en los muelles comerciales. El que quiera practicar la pesca deportiva en los puertos tenga que solicitar una autorización a Puertos de Galicia, lo tiene que solicitar por sede electrónica y deberá de incluir un seguro de responsabilidad propia y seguro a terceros, porque normalmente los seguros además no cubren los daños que se produzcan en zonas portuarias. Una declaración responsable de conocer las condiciones de seguridad para el tránsito en las zonas portuarias, y tiene que tener en vigor la licencia de pesca, lógicamente. Lo que pretendemos desde Puertos de Galicia es que se practique con garantías de seguridad, que no se interaccione, que no se afecte a la actividad puramente portuaria, que es la principal en los puertos autonómicos.
buscamos es sitios concretos donde no se afecte la actividad profesional y que se pueda practicar la pesca de forma segura. Pois continuamos avanzando nesta entrevista a Alfonso Rueda aquí no Verán Verán. Xa dicía eu ao comezo que temos moito asunto en materia turística que abordar, deses vos datos dos que falábamos ao comezo da conversa, por exemplo, tamén en canto a ocupación no sector turístico, que nos deixa tamén moi bo sabor de boca, non? A verdade é que sí, os hotéis tamén foron establecementos que pasaron moi mal durante a pandemia, cando a xente non se podía mover e, polo tanto, os hoteles non funcionaban e agora estamos en datos excepcionais. Os mesmos hoteleiros din que están en cifras incluso superiores a cando no 19, que non había pandemia. Por lo tanto, creo que para felicitarse moito. Hai moita xente en todas partes e, por lo tanto, os hotéis se enchen e non dan abasto. Creo que é moi boa nova e creo que o merecen, ademais, tal como pasaron estes meses. Bueno, o sector soubose adaptar, non sei se en canto perfil do visitante mudou ese perfil a raíz da pandemia, mantemos máis ou menos o perfil tipo que temos aquí en Galicia? Bueno, eu creo que fomos todos inteligentes a hora de pensar que recuperando a mobilidade, o primeiro que iba a vir era o turismo nacional, non? Por lo tanto, hai, eu di todo o mundo, non hai máis xente do resto de comunidades autónomas que nunca. Hai menos xente do estranxeiro, pero é lógico, a mobilidade no estranxeiro ainda se está recuperando, ainda eso vai ir lentamente. Creo que o ano que ven imos ter un boom de turismo estranxeiro, pero este ano todos decimos que Galicia está cheo, sobre todo, de xente do resto de España. Eu creo que eso está moi ben, porque esa xente que antes iba a outros lados, iba máis ao Levante, probablemente, iba a Sillas, Baleares, Canarias, ahora está viñendo a Galicia, todo o mundo di, Galicia está de moda. Eu creo que é verdade, os datos de ocupación se acreditan. Datos positivos que se agarran tamén nesta primeira quincena do mes de setembro, tamén polo efecto da Volta a España, que fixo parada aquí en Galicia, cun peso moi importante, non? Sí, sen dúbida, a Volta a España sempre funciona, é sempre ademais, non é que en si mesma teña un tirón importante, son máis de 3.000 persoas as que move a volta, con todo iso que supón de alosamentos, de consumo na hostelería, e que son esas imaxes que se repiten, que se ven en moitísimos países, que se repiten moitas veces e que ao final a xente ve estas paisaxes, os que ven por primeira vez e din, eu quero ir a ver eso en persoa, eso funciona sempre. Eu creo que hai que estar moi satisfeitos e moi agradecidos porque a volta, un ano si outro tamén, está elixindo Galicia. Falamos tamén, como non, do Xacobeo 21-22. Non sei se antes do verán, cando se fan esas estimacións de visitantes, de peregrinos, se agardaba a boa acollida que tivo, non, o camiño neste verán de 2021. Bueno, non sabíamos que a xente, en canto poidera moverse, iba tamén a facer o camiño, porque hai moitas ganas de estar en contacto coa natureza, en espacios abertos, e o camiño é iso, non? Principalmente. Ora, de verdad que tampouco esperábamos estas cifras. O ano pasado debeu haber unhas 70.000 compostelas entregadas en Santiago. Bueno, este ano saímos polas 110.000 casi, o que nos queda todavía, non? E temos un ano máis, polo tanto, o Xacobeo está funcionando moi ben tamén, e tamén teño claro unha cousa, xa non só os máis de 100.000 peregrinos que xa chegaron, eu calculo que entre os que piden a Compostela e os que fan a peregrinación sin pedila, debemos estar xa nos 150.000 casi. Pero é que esa xente despois, os que mellor propaganda nos fan, os que máis contan o que viron, e os que poñen a Galicia tamén no mapa. O Xacobeo ten moitísimos beneficios, non só a xente que ven, sino a xente que a través do Xacobeo coñece Galicia, ten ganas de vir, ou mellor non a peregrinar, pero si ver a Galicia como turista. Non sei se antes o resultado en canto a compostelas, non? En canto a esa xente que acredita ter feito o camiño de Santiago, se xa imos, como comentabas, polas 110.000 compostelas, a estimación que había inicial era dunhas 140.000, entón poderemos superar, non, esa estimación? Eu espero que sí, serían máis do doble que o ano anterior. Pero bueno, é mellor ser prudentes, é mellor marcar obxectivos e despois decir, oye, pois foi moito mellor que outro, pero creo que vamos moi ben, e según nos din, sobre todo, os profesionais que se dedican, os grupos, que ata agora hubo poucos grupos facendo o camiño, empezan a vir agora, as expectativas son boísimas. Este ano, e especialmente o 22, que no que se refire ao Xacobeo, teño claro que imos petar absolutamente. Porque para Galicia, para o fenómeno Xacobeo, que supón esta singularidade de ter un Xacobeo de 2 anos? Que expectativas hai de cara a 2022? Unha enorme oportunidade, porque ademais estes 6 primeiros meses non hubo Xacobeo prácticamente. Te poño un exemplo, no mes de febreiro chegaron 14 peregrinos,
no mes de agosto chegaron 45.000, fíxate a diferencia. Por lo tanto, toda esa xente que non pudo ver a principios de ano, ter un ano máis para facelo, e sobre todo os peregrinos internacionais, eso é unha oportunidade enorme, unha enorme alegría. Eu non quero nin pensar que o Xacobeo se fora a acabar dentro de 3 meses. Temos un ano máis por diante, e moitas cousas que queríamos facer e non fixemos, concertos, por exemplo, se van facer no ano 22. Bueno, e coa tranquilidade de todos aqueles que nos visiten de estar cubertos polo seguro do coronavirus, non? Isto funcionou moi ben, moitas comunidades autónomas o están copiando, e algo tan sinxelo como decirle a xente, mira, aquí tomamos todas as precaucións, pero se ainda así te contaxiaras ou se contaxiara alguén que veu contigo, cunha chama de teléfono non vas ter máis problemas que o propio inconveniente de ter un contacto con enfermedade, pero todos os gastos, os trámites, todo iso está solucionado cun telefonazo. E creo que eso foi moi importante para que moita xente viñera con tranquilidade. Bueno, e agora que falábamos do ano 2022, dese Xacobeo tamén 2022, non sei se confiados ou polo menos agardando esa tan desexada visita do Papa Francisco. Pois sí, o que pasa que, claro, son os tempos da Iglesia, nos que non queremos meternos moito, pero bueno, cando estuvo o presidente Feijóo falando co Papa polas cousas que nos chegan despois, creo que podemos ser optimistas. O Papa acaba de decir que sí que vai vir a Galicia, e eso non virei a España, pero si virei a Galicia. Sí, esa polémica que montou sen pretendelo, claro. Sí, bueno, pero nos ao final a Galicia sí que dixo que viña, por lo tanto, encantados, eu creo que para todo o que temos pensado ano que ven, que viñera o Papa sería a guinda do pastel e ademais atraería moitísima xente, eu creo que sería fantástico. Pois pendentes quedamos, polo tanto, de saber se finalmente virá o Papa Francisco ou non a Galicia. Alfonso Rueda, vicepresidente da Xunta, un placer terte aquí con nos no Verán Verán. Se te parece, rematamos, como manda a tradición aquí no programa, brindando con Martín Kodax. Moi ben. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Pois aquí continuamos no Verán Verán, imos xa coa nosa axenda, se lles parece, comezamos no Concello de Poio. Pa que vean cómo que se mueve, te lo traigo bien suavecito. Oye, pa' que vea cómo que se mueve, te lo traigo bien suavecito. A programación cultural e festiva desta localidade vai rematar os días 24 e 25 deste mes e vai no facer con orquestras, coa París de Noia e co Combo Dominicano, respectivamente. A entrada dos espectáculos será libre ata completar a capacidade. Antes destas dúas citas, en concreto os días 17 e 18, será a quenda da Festa da Ameixa de Campelo. Ante a imposibilidade de recuperar a programación e a oferta gastronómica habitual, ofrecerá os concertos de M-Clan e Dr. Queen como grandes atractivos. Se menea, dale caña, ahora dice así, así. En la cidade de Pontevedra, entre tanto, agardan por Eladio y los seres queridos. No la vi llegar. La ventana abierta. A actuación forma parte da iniciativa cultural Emprazarte, impulsada polo Museo de Pontevedra. Trátase dun conxunto de concertos e contacontos ao aire libre na praza de acceso ao edificio Castelao. A cita vai ter lugar o día 24 deste mes de setembro en formato dúo. O día seguinte haberá un contacontos coa peza Contos para dar e tomar. Con estas dúas xornadas porase o punto final a este programa cultural do museo que se prolongou ao longo das fins de semana de xullo, agosto e tamén deste mes de setembro. Como una tormenta de norte a sur, tumbando las paralelas, llegaste tú. Lanzabas una moneda, cielo azul.
Seguimos agora para o Concello de Sanxenxo porque esta localidade acolleu un ano máis a súa tradicional feira da cebola, unha iniciativa coa que se pon en valor tamén o produto da horta. Este ano, ademais, cun menú completo porque a xornada coincidiu co paso da vuelta por este municipio. É unha reportaxe de Jacobo Conde e Manu Martínez. É unha tradición, sí, de moitos anos, sí. Eu xa de pequena xa viña con miña nai a mirar e a comprar eso, a feira de Santa Rosalía, das cebolas. Desde pequeniña xa viña miña nai e agora sigo eu. Moitos anos e seguirei vindo mentres que haixa. É un día ao ano, Santa Rosalía, cando lle cuadra en semana poño en festa local e cando non é normal o día. Se cuadra en sábado e en domingo, non lle poño festa local, pero se cuadra en semana, sí. O Concello de Sanxenxo ríndese ás festas de Santa Rosalía un ano máis e faino cunha das feiras máis importantes da comarca. Estamos na Feira da Cebola. Antes facías unha grandísima por aí, que se estiraba todo por aí. Pois agora xa non deixen tampouco facela. Esta feina vostede? Sí. Entre eu e a muller. Estos restres. Unha docena, por exemplo. Pois estamos vendendo cebolas, xudías, tomates, fabas, pimiento de padrón, mel, pois un pouquiño de todo. Pero bueno, a protagonista a cebola, A cebola, sí, sobre todo é a cebola. Pois sí, que dá moitas opcións a facer moitas comidas, pois un guiso, unha empanada, unha tortilla. É moi recurrente. Sí, é unha cousa que tendo na casa logo se fai de comer. Bueno, aquí temos algo de todo. Temos faba asturiana. A protagonista da feira é a cebola. Unha cebola preciosa. Vende non halla. Que nada máis que falta poñerlle un marisco. Despois a cebola é mellor que hai. Eso non hai. Ecológica de todo, non? É ecológica ao 100%. Sí, é todo da casa, sí. Botamos a semente e despois, unha vez que valga para plantar, plantámola e pois a vendela aquí. Pois claro que sí, eu creo que hoxe que é a feira da cebola máis internacional que nunca, esta 39 edición, como se pode comprobar, e agora ainda é moi ceo, pero eu creo que vai a ser un éxito. Sí, sempre. Aquí vimos sempre todos os anos. É moi ben. Nos vimos desde Bueu. Pero vimos sempre aquí. Y la verdad que es fantástico. Encima ha salido un día buenísimo, que nos han dicho que aquí no suele ser al revés. Así que estamos encantados, encantaditos. Pois levo allos machos para quitar o meigallo e unhas calabaciñas. Sí, aquelas pequeniñas que están en ristra. Gústame moito porque adornan na cociña e tamén sirven para cociñar. Despedimos reportaxe Dani e despedimos tamén esta 39 edición da Feira da Cebola, que esperamos voltar o ano que ven. Después de haberlo amado como yo, entregué mi corazón y hasta mi vida, y mi última caricia se llevó. Yo no sé pasar las noches sin su piel, díganle que yo quiero saber cómo se olvida un amor, cómo se olvida. Por favor, lo quiero yo aprender. ¿Quién me lo sabe decir? ¿Quién me lo explica? Olvidar es fácil.
enamorado con un beso y sin medida, y conocí a su lado la pasión. Yo no sé pasar las noches sin su piel, díganle que yo quiero saber cómo se olvida un amor, cómo se olvida. Por favor, lo quiero yo aprender. ¿Quién me lo sabe decir? ¿Quién me lo explica? Olvidar no es fácil para quien. ¿Cómo se olvida? ¿Cómo se olvida un amor? ¿Cómo se olvida? Por favor, lo quiero yo aprender. ¿Quién me lo sabe decir? ¿Quién me lo explica? Olvidar no es fácil para quien. ¿Cómo se olvida? Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán, xa saben, en Canal Rías Baixas e tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. A nosa seguinte convidada é a gañadora da quinta edición do Premio Illa Nova de Narrativa da Editorial Galaxia. Ela é xornalista, compañera, ademais, do Diario de Pontevedra. Sara Vila, que tal? Moi boas. Hola, moi boas, encantada de estar aquí contigo. Benvido ao Verán Verán antes de nada, parabéns por ese premio. Agora, xa pasaron unhas cantas semaniñas, non? Desde que soubeches dese recoñecemento, supoño que xa tranquilizaches e que xa o asimilaches tamén, non? Deu tempo a asimilar que dentro de pouco vai haber un libro meu publicado, porque ao principio eran entrevistas, era estar como nesa nube, sí, non? Sen saber, sen decatarse do que realmente implicaba. E iso tamén dá un pouco de vertixe, porque vai estar publicado e vai non poder ler todo o mundo, entón, pois, esas inseguridades tamén aparecen. Aí será despois non os lectores os que xulguen o teu traballo, de momento xulgouno o xurado, 8 días en Eva Cortes, é o título da túa novela, e diceu ese xurado que por unanimidade escolleu o teu traballo falan dunha prosa sólida, dun magnífico control do ritmo narrativo e personaxes poliédricas. Bueno, para conseguir este resultado, non sei que nivel de exixencia te marcaches cando comezaches a escribir? Pois ningún, simplemente pasar o tempo facendo algo que me gustaba, non? Eu tampouco tiña moi claro se iso iba a resultar atractivo para un lector que non son eu, ou non. Presentei este premio, houve algún amigo que sí que me leu antes de presentalo, que me dixo adiante, non? Que podería estar ben, foi unha moi grata sorpresa que ao xurado tamén lle gustase. Entón, pois estas palabras, pois a todo o mundo lle sentan genial, non? Entonces, pois eu encantada de que lles teña gustado. Espero que agora o público constate todo isto. Bueno, en que momento tomaches esa decisión de, bueno, vou escribir unha novela? Pois foi unha decisión que fun tomando pouco a pouco, non foi un día que dixera voume sentar e escribir unha novela, non. Eu sempre escribín relatos, sempre me gustou escribir. De feito, quizáis empecé antes a escribir relatos xa no instituto que a traballar como xornalista. Digamos que o feito de ser xornalista é unha consecuencia de que me guste escribir. No confinamento, que todos tivemos moitísimo máis tempo para dedicar ás cousas que nos gustan e tamén para evadirnos do que estaba pasando, pois tiven tempo para comezar un relato que logo comezou a medrar. E foi medrando, non? Foi medrando ata convertirse nunha novela. Non é unha novela moi longa, porque é unha novela curtiña, pero, bueno, é unha novela. Claro, pero ese tempo non tan valioso e tan escaso no caso dos que nos dedicamos ao xornalismo. Supoño que tamén che serviría todo este proceso para decatarte do valioso que é o tempo e do pouco tempo que temos, non? Efectivamente, se algo bo, que non tivo nada de bo esta pandemia, non? Pero se podemos sacarlle unha lectura positiva a todo ese confinamento, os ERTEs, ao tempo que estivemos na casa, que tamén conlevou moita precariedade e mesmo pobreza, non? No caso de algúns traballadores, pois a lectura positiva que eu lle podo sacar
é o feito de ter tempo para dedicarlo a algo que me gusta, que iso non significa que o meu traballo non me guste, pero esas paixóns que temos que deixar no segundo plano, non? Sí, é que ás veces o feito de ter talento, o feito de publicar un libro ou de triunfar, entre comiñas, en calquera outra arte ou disciplina, non depende só do feito de ter talento, senón tamén do feito de ter tempo, de ter un traballo que che permita ter tempo para dedicarlle, non? Claro, tamén decatarnos dese ritmo de vida que levábamos antes da pandemia, que volvemos levar agora, non? Pois, jolín, polo menos podemos parar un pouco e no medio de todo isto que nos está pasando, pois dedicarnos tamén dende a casa, como tivo que ser, a recrearnos naquilo que nos gusta, que no teu caso era escribir, non? Sí, neste tempo eu penso que podemos aprender moitas leccións da pandemia, e unha delas é a valorar o que temos máis alá dese ritmo de traballo frenético, non máis alá do traballo, a importancia que ten pois vivir, ter unha vida máis alá da xornada laboral. Penso que iso é unha lectura que saquei eu, pero que tamén sacou moita outra xente. Todo iso que se dicía ao principio de que a pandemia nos fará mellores, bueno, se cadra non nos fixo tan bos como pensábamos ao principio. Parecía que iba a ser unha cousa que iba a cambiar todo, pero bueno, máis ou menos quedamos como estábamos, non? Quedamos como estábamos, pero sí que sacamos certas leccións. Eu, por exemplo, saquei esta, que agora teñamos que volver ao ritmo de antes porque non nos quede outra, porque obviamente temos que comer e cobrar a final de mes, é certo, pero tamén é certo que aprendemos que na vida hai certas prioridades, non? Bueno, Sara Vila, compañeira xornalista do Diario de Pontevedra, non sei se che resultou complicado iso de saltar das crónicas á afición, ese proceso de adaptación acostumada a escribir realidade, ese proceso, non, de transformar o que escribe realmente en ficción. Foi moi complicado o feito de imaxinar unha historia que non ocorrera, que non fora real, non? Escribir non me foi difícil porque a min, como comentaba antes, escribir sempre me gustou. O que máis me gusta do meu traballo é o feito de poder contar historias e escribilas, non? O que pasa é que imaxinar escenarios, por exemplo, que non son reais, custábame moitísimo. Por iso, aínda que ao principio non me quería recrear nunha cidade ou nunha vila que existise, finalmente tiven que amarrarme un pouco ao que tiña, non? Sí, porque Pontevella creo que é un pouco, non, Pontevedra, non? Teño que confesar que sí, eu quería disimulalo, pero nese tempo que tamén estivemos na casa, eu aproveitaba moito para pasear por Pontevedra, a Illa das Esculturas, a Beira do Lérez, e bueno, eses paseos tamén foron inspiradores, non? Entón era imposible que non quedara esa impronta na historia. Por iso teño que confesar que sí, que Pontevella é Pontevella, pero ten moitos parecidos con Pontevedra. Claro, unha cidade que ademais, pois, co bonita que é, co que presta, non, para gozar dela, pois que como non vai inspirar, non, neste caso a Sara Vila. Bueno, se che parece, adentrámonos un pouco máis na novela. De momento hai moitas incógnitas porque coñecemos o título, eso sí que témolo claro, 8 días en Eva Cortes. Sabemos tamén dunha pequena sinopse, pero de momento non coñecemos moito máis. A ver se nos podes, bueno, avanzar un pouquiño máis, adentrarnos un pouquiño máis no que acontece en Pontevella. Bueno, Pontevella é unha vila pequena, unha cidade pequena, con un xornal local, e unha das súas xornalistas que está nunha situación da súa vida, pois, algo complicada, non? En momentos de cambio, que chega das vacacións, ademais, que todos o entenderemos agora mesmo, porque... Que estamos nese momento xusto de volta... Eu identifícome moito con ela estes días, porque penso que me sinto como Antía os días primeiros da volta, que é cando ocorre toda a historia, non? Ela volve e coincide coa desaparición dunha rapaza da cidade. Xusto eses días o redactor que se ocupa normalmente da sección de sucesos está de vacacións, entón caelle a ela ese marrón de cubrir esta desaparición. Ao principio collo con certa desidia, pero vaise implicando moito no caso, nos detalles, vaise incluso identificando coa desaparecida, con Eva Cortes, vendo cousas que nos podería pasar a calquera de nós, a calquera moza ou muller que desafortunadamente, por desgraza, desaparecen todos os días, e é unha cuestión que está na actualidade de calquer xornal, non? As desaparicións de mulleres, os malos tratos, a violencia sexual, non? Todos estes temas tratanse na novela, porque eu tamén non son capaz de, igual que non fun capaz de sacar a impronta de Pontevedra da historia,
o feito de que eu sexa muller e viva todas as situacións tamén vai aí. Bueno, se che parece, xa comentabas, non? Antía por unha banda, Eva pola outra, esa dobre personaxe protagonista. Como foi a construción desas personaxes, un pouquiño en que te baseaches para darlles forma, para darlles volume a esas dúas figuras? En moitas entrevistas, bueno, nas que fixen, preguntábanme se Antía era eu. Antía é a xornalista, non? Que traballa nun xornal local, e claro, aí estaba ese paralelismo, non? Fan o vínculo está claro, non? Eu non son Antía Ouveira, perdona. Antía Lostre era o primeiro nome que tiña para ela. Non desvelamos... Antía Ouveira. Antía Ouveira. E confirmamos que efectivamente non se trata de Sara Vila. Non se trata de Sara Vila, pero sí que hai moitas cousas que eu miñas nela, non? Ou que eu vexo no meu día a día como xornalista dun periódico local en Antía Ouveira. E despois tamén hai cousas miñas en Eva Cortes, cousas das miñas amigas, cousas dos xornais de todos os días, das noticias de desaparicións, non? Entón, todas temos momentos das nosas vidas nas que somos máis Eva Cortes, que quizáis unha rapaza pois máis está nun momento da súa vida no que pois é valente, quere rachar co pasado, quere mellorar, e tamén temos momentos como os que está vivindo Antía Ouveira, non? Que está máis deprimida, nunha situación máis de desidia, máis descontenta co seu traballo, con menos ambición, quizáis, non? Bueno, como comentas, o teu traballo como xornalista inevitablemente está presente na novela, non sei ata que punto, non? Ata que punto che condicionou a túa experiencia na profesión a hora de darlle xeito á novela? A miña experiencia é moi importante, non? Eu non son Antía Ouveira, pero sí que é certo que a miña experiencia aí pesa moito, por varios factores. Hai unha crítica implícita a certos problemas da profesión, a precariedade, o morbo no tratamento de certas noticias, entón todo iso, pois aí colase o meu punto de vista, non? E despois tamén a forma de ver unha redacción dun periódico, dicíame unha compañeira que formaba parte do xurado, Selina Otero, que traballa no Faro de Vigo, que cando lera a novela a cegas, sen saber quen a escribira, que ela estaba segura de que iso tiña que telo escrito unha xornalista, porque se ve que é unha xornalista real, e con xornalista real quero dicir que se afasta do tópico da xornalista superheroína ou do xornalista superheroe, que é máis frecuente, non? O home superheroe que resolve casos, que ten un prestixio, que vai polo periódico unha horiña ou dúas e despois se dedica a investigar. Que está ali cun café, logo un pitillo e resolve o caso. Fumando e bebendo whisky e resolve os casos. Non, a realidade do xornalismo é totalmente distinta. É totalmente diferente, sí. Outros aspectos tamén da profesión que se recollen, que non é neste caso inspirado en Sara Vila, e a fatiga, o cansanzo que moitas veces senten os xornalistas, tamén neste caso tamén da prensa local, por ese volume de exixencia de traballo que nunca cesa, non? A frustración, o feito de sermos xornalistas todoterreo, que un día tes que cubrir unha rolda de prensa de cultura e o día seguinte tes que estar cubrindo un caso dunha desaparición, non? Ou entender incluso de deportes, de fútbol. Como agora que tivemos Alfonso Rueda, despois Vestí e despois de Tania Deiras, non? E tes que controlar de todo, que tes que saber preguntar sobre un libro, sobre temas de turismo, a xunta, política, non? O que toque. Iso, ás veces tamén somos moi criticados a nosa profesión polo feito de non saber nada, o sea, non saber moito de... Falar de todo, non saber nada, efectivamente. Pero é que normal, non se nos pode exixir tanto, non? O tema da especialización queda moi bonito falalo, pero na realidade non existen os recursos para que haxa xornalistas que realmente están especializados, que se poden dedicar a un tema e afondar nese tema. A triste realidade é esa. Bueno, falando dunha desaparición, relacionando o tema coa prensa, non sei se inevitablemente pois te veches que reflexionar tamén sobre o amarelismo, non sei como ves este asunto, se cada vez se tira máis desas fórmulas, se cadra para vender máis un caso, como pode ser o caso da desaparición de Eva. Sí, iso vémolo todos os días, iso fai falta aprender a televisión, non? Pero tamén na novela se expoñen as dúbidas e todos os cuestionamentos que nos facemos nós a hora de dar este tipo de informacións. No meu caso, e no caso de Antía Ouveira, eu son xornalista, Antía Ouveira tamén,
Eu nunca tiven que cubrir un caso deste tipo, non? Nunca escribín sobre un asasinato, pero se tivera que facelo non sabería moi ben ata que punto que información é relevante e a partir de que liña xa é morbo, non? Porque hai certas cousas que poden ser relevantes, pero consisten tamén en desvelar moitos segredos que quizáis tiña a vítima, non? Pasa tamén quizáis coas imaxes de televisión ou fotografías, non? Ata Claro. que punto esa imaxe aporta, Claro. non? Ou ese valor a información, non? Claro, é que no caso das desaparicións ou das mulleres asasinadas, en outros casos tamén, aínda por enriba de que esa persoa perdeu a vida, perde o dereito por completo ao anonimato, exponse pois dende a súa vida sexual, a súa vida sentimental, segredos que se cadra ela tiña guardados e que non quería que ninguén soubese, non? Entón, hai tamén unha reflexión sobre todo iso, sobre como un xornalista ou unha xornalista se cuestiona se iso é realmente importante dalo a coñecer ou non, ata que punto é un feito noticiable, non? Tamén moi presente o medo en ambos casos, no caso de Antía e no caso de Eva, por unha banda o medo da xornalista a meter a zoca, a equivocarse, e por outra banda, evidentemente, o medo que neste caso tivo que sentir, non, Eva, e que podemos extrapolar a calquera muller que se pode ver nunha situación semellante, non? En calquera dos casos moi presente ese medo, non? Hai persoas ás que o medo lle ven de serie, e eu creo que se és muller é moito máis fácil que ese medo che veña de serie. Eu son unha persoa moi medrosa, a min dame moito medo camiñar soa pola rúa de noite, todo este tipo de situacións que poden ser de risco, non? Sempre me supuxeron medo, e póñome na pel de, por exemplo, Antía Ouveira, que se vai metendo na pel de Eva e que vai sentindo cada vez máis ese medo, non? Pero despois tamén está outro tipo de medos, o medo a non facelo ben no traballo, o medo a meter a zoca, o que dicías ti, non? Todas esas inseguridades que están moi presentes eu penso que máis nas mulleres por toda a educación que recibimos, non? E polos inputs que nos van entrando dende que somos nenas. Bueno, na novela tamén está presente o teu compromiso co feminismo, un compromiso que ves demostrando, non? Dende hai xa uns cantos anos, presente na túa carreira, por exemplo, cando recibiches o Premio Comunicar en Igualdade por un artigo de opinión. Como foi nese caso converterte tamén nunha muller que non só escribe, senón que tamén opina nese caso? Opinar custame máis que escribir novela, ficción ou unha noticia ou unha crónica, porque exposte moitísimo máis. Ademais, normalmente, nos artigos de opinión, a túa firma, a túa asinatura, adoita ir acompañada dunha foto pequeniña da túa cara, entón aí non hai escapatoria. Non hai quen se libre, non? Non hai escapatoria. E as redes sociais son moi virulentas coa opinión, sobre todo coa opinión das opinadoras feministas. Todo iso xera moitísimas inseguridades, cústame moitísimo máis dar a cara nese sentido, pero bueno, é certo que duns anos a esta parte hai certo consenso, ás veces roto tamén, todo hai que dicilo, non? Por certos sectores sociais e políticos, pero hai certo consenso en que as mulleres vivimos en desigualdade, non? E que seguimos estando en desventaxa en moitos aspectos da nosa vida e seguimos sufrindo violencias en moitos ámbitos das nosas vidas. Entón, pois opinar sobre este tema cada vez é máis doado, se ben hai moitísima violencia nas redes, pero si te sintes máis arroupada a nivel social por compañeiras, compañeiros que entenden e comparten perfectamente toda esa loita, non? Bueno, 8 días en Eva Cortes, arranca agora esa importante campaña de promoción, non sei como te enfrontas a todo o que che ven por diante ata que saia publicado o libro. Pois a verdade é que non teño nin idea, de momento eu estou tranquila. Despois cando saia, de vez en cando penso o momento no que saia e que a xente comece a lelo, pois sí que me pasa como unha vertixe así por aquí, non? De se gustará, se non gustará. Tamén teño un pouco de presión porque moitos compañeros me din eu non saio, porque todo o mundo interpreta como que isto é Pontevedra e o xornalismo de Pontevedra, entón pero non, de momento estou tranquila, espero que guste, bueno, se non gusta, tamén teño a excusa de que un xurado me escolleu, non? Entón, bueno, pois
Bueno, non sei se temos data confirmada, sei que máis ou menos vai ser en torno ao Nadal, non? Non hai data confirmada, pero sae na campaña de Nadal, sí. Bueno, pois ainda que esteamos no verán, que a xente colla aí un papeliño que anote ese título, 8 días en Eva Cortes, un agasallo estupendo para Reis ou para o palpador, para quen queira, pero o caso é que se merque o libro de Sara Vila e que se agasalle tamén literatura. Bueno, pois xa estamos rematando o programa, nos de contado marchamos a publicidade, agora mesmo volvemos, pero quédanos, Sara, brindar. Xa sabes que é unha tradición do verán, brindar con Martín Codas, así que, se che parece, brindamos como non podía ser de outro xeito, pois pola túa novela. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos de volta no verán, imos xa co Saborea o Salnés, unha sección na que facemos un percorrido pola gastronomía desta comarca. Hoxe despedimos sección e facémolo dende o Concello de Vilanova. Esta é a proposta do Obradoiro da Hostalería. Bueno, Pili, este é o noso último programa en Saborea o Salnés. Qué pena, que Oxe, nada, tócalle Vilanova, o último programa. Vamos a por él, vamos alá. Nós pola nosa parte, o que nos corresponde hoxe, nós pensamos no mar, pensamos nun peixe. En este caso, pensamos nun pinto, que o vamos a transformar en hamburguesa, que a verdade que vai quedar espectacular. E vos? Pois nos vamos a dar un toque saladiño, como vamos de mar, unha margarita. Pois perfecto, moi ben. Ah, que sí. A verdade que vai facer unha combinación perfecta. Vamos a ver. Para as nosas hamburguesas que estemos aquí xa elaboradas, acordaros que pinto, utilizamos pinto, de acordo? E engadimos pan, ovo, leva un pouquiño de salsa de ostras, que lle dá un toque moi bon, leva un pouquiño de soja, de acordo? Sal e pimenta. Pode levar tamén un pouquiño de picante, pode ser tabasco, quinche, sriracha, calquera desos que lle dá un toque moi bon tamén, sin abusar do picante, por suposto. E logo, a hora de acompañar, temos unha cebola que temos confitada a baixa temperatura con un pouquiño de azúcar e despois os pementos asados cortados en juliana. E rematamos añadindolle algo de verde, en este caso uns canónigos, para rematar o plato. Nada, vamos a proceder ahora xa a preparar as nosas hamburguesas. Xa temos aquí listas, simplemente o que lle temos que dar é un pouquiño de fuego. E procedemos a marcar as nosas hamburguesas, en este caso van a ir a plancha. Poden ir fritas, poden pasar por fariña e facelas fritas, nós simplemente marcámolas na plancha. É curioso, podedes facer a proba na casa, é algo distinto, eu teño pinto que teño que ter cuidado coas espiñas, picalo finamente, ben picadiño, e logo, a ver, nos fixamos esta mezcla, pero podes botar o que encontres na casa, vale? O oviño, o pan que nos axuda a ligar, un pouquiño de tabasco que lle deixa o sabor, un pouco de allo, nós tiñamos un pouquiño de salsa de ostras que lle queda moi ben, soja tamén, aceite de sésamo tamén. Vamos a botar un pouquiño de pimenta. E por outro lado vamos a quentar o pan. Vamos a encender ali o lume mentre se nos falan as hamburguesas. Bueno, acordamos que entonces para acompañar a hamburguesa temos os pementos asados cortados en juliana e unha cebola caramelizada. Para esta cebola caramelizada o que fixemos foi cortada en juliana e dun pouco de mantequilla e un pouquiño de aceite, pochámola, sudámola moi lentamente e lle incorporamos azúcar. Pode ser azúcar moreno ou azúcar en blanquillo, en este caso azúcar blanquillo. De acordo? E deixamos a que se fixera moi lentiña, moi lentamente e que fora collendo esa textura medio caramelizada, de acordo? E lle aporta, lle dá un sabor moi bon tamén ás hamburguesas. Estamos no fondo a cebola que temos caramelizada. Encima lle vamos a poñer as hamburguesas, os pementos asados que temos cortado en juliana. Rematamos, en este caso, cos nosos canónigos. Rematamos coa nosa hamburguesa de pinto. Que che parece? Que me vai parecer, Paco? Xa, vamos, a punto de hincar o dente. Moi ben. Estamos.
Moi ben, moi ben. Para acompañar a túa hamburguesa de pinto, Paco, que che parece que facemos un margarita? Como dixemos antes. Pois me pareceme fantástico, a verdad que sí, un margarita. Bueno, pois vamos alá, vamos a elaborar un margarita, que é un cóctel moi fácil de facer, moi sinxelo e rápido. Este cóctel elaborámoslo con tequila, licor de naranxa, xarabe de azúcar e zume de lima. Bueno, pois vamos a elaborar un dos cócteles máis famosos feitos con tequila. Vale, Fanny? Vamos a empezar. Collemos a cotelera e vamos a botarlle parte media de tequila, media de Cointreau, media de jarabe de azúcar e media de zume de lima. Botamos el xeo a cotelera, cerramos e agitamos. Ahora que ya está agitado, vamos a ponerlo en una copa que está escarchada con sal. Bueno, Paco, aquí está rematado margarita para acompañar o teu pinto. A verdad que é unha pinta genial para acompañar esta hamburguesa, a verdad que moi ben. Nós desde aquí, desde o Obradoiro, esperemos que o público que haya visto, pues nada, o programa de Saborea o Salnés, que, bueno, pues que fagan a copia e que elaboren na súa casa, verdad que... Son recetas fáciles, moi todas faciliñas elas de facer. e originales. Simplemente, Pili, vamos a dar as gracias ao canal Ría Baixas por darnos esta oportunidade de colaborar con eles. Por contar con nós. Por contar con nós, por suposto, en verán, Saborea o Salnés. Eu creo que foi unha experiencia maravillosa e simplemente nada, esperemos por eso, volvernos a ver noutra edición. Moitas gracias e nada máis. E gracias a todos os ayuntamientos que recorremos. E os nosos alumnos que foron os verdadeiros protagonistas. Exacto. Pois aí estaba esa derradeira proposta do Saborea o Salnés. Moitas grazas, Obradoiro de Hostalería, da Mancomunidade do Salnés, por participar no Verán Verán, os seus responsables, a Puri, a Paco e a Pili, e tamén, por suposto, a todo o alumnado por elaborar esas receitas. Nos agora continuamos, porque ainda queda moito Verán Verán por diante. Falamos, se parece, da Vuelta a España, que tivo este ano unha edición moi galega. Rematou no Obradoiro, en Santiago, pero tivo varias etapas con moito sabor das Rías Baixas. En concreto, unha delas arrancou neste concello de Sanxenxo. A Volta Ciclista España chega a Sanxenxo e a Praza dos Barcos é a saída desta etapa que vai a chegar a Mos con milleiros de xentes abarrotando as rúas desta localidade pontevedresa. É moi bom, muito bom, está muito agradável. É habitual vir aqui para Sanxenxo, é habitual, sim. Vimos sempre para todos os anos, 2, 3, 4 vezes para Sanxenxo. Gostamos muito. Está muito bonito aqui, é uma zona muito boa, é uma coisa fora do normal. Estamos aqui para apoiar os portugueses, o Rui Oliveira nesse momento. Y que gane mejor. Bueno, pues es un viaje un poco vacacional, pero sobre todo para animar a mis hermanos, en este caso, los hermanos Herrada. Yo en particular es la primera vez que vengo. Había venido a Santiago y a otras zonas de Galicia, pero a Sanxenxo la primera vez. Nos encanta, pues el ambiente que hay y todo esto. ¿Seguís habitualmente la vuelta? Sí, que solemos seguirla, sí. Bien, muy bien. ¿El espectáculo de la vuelta? Sí. ¿Es la primera vez que ves una salida sin directo? Sí. ¿Sí? ¿Y te está gustando? Mucho. ¿De dónde vienes? De Benavente. ¿Y tú eres ciclista? ¿Te gusta la bici o no? Me gusta mucho. Sanxenxo yo creo que ya está unido a la Vuelta a España, ha tenido oportunidad de vivirlo también estando de corredor y ahora desde el otro lado de la valla. Y bueno, un sitio espectacular, ¿no? Encima hoy la climatología acompaña, quizá pues para los corredores no es tan bonito todo porque tiene una etapa durísima hoy, pero espectacular y bueno, el cariño del público está moviendo muchísimo, así que gran día. Muy bien, la verdad es que es todo un espectáculo. Sí, todo el despliegue de vehículos, de la Guardia Civil, toda la organización y todo este despliegue de todas las empresas publicitarias. Pues muy bien, nos lo estamos pasando fenomenal.
Llevamos aquí unos días, somos de Salamanca y vamos, un encanto estar aquí. Sí, es todo un espectáculo, la Vuelta a España, el despliegue que hay, la cantidad de gente trabajando que hay aquí, muy bien montado. De maravilla, estamos todos muy contentos. Sí, tanto. Aparte podemos comprar cebollas, ¿no? Sí, mucho. Yo además veraneo por aquí cerca, en la isla de La Toja, y conozco perfectamente todo, es un lugar maravilloso. Por eso con la Fundación El Sueño de Vicky de ayuda contra el cáncer infantil, pues elegí venir a esta etapa, porque sé que es un lugar maravilloso. Bueno, ¿de dónde vindes vos? Desde Combarro. Desde Combarro. Sí. A ver este espectáculo, ¿no? Sí, a dar una volteña por aquí, a mirar un pouco. Vos como aficionados, non entendo. Claro. Sodes moi aficionados dende fai moito tempo? Contame. Eu 6 anos que levo practicando un pouco isto. É a primeira vez que vedes así a Volta Ciclista en directo? No, que va, cando suele vir por aquí, pois solemos acercarnos, sabe nada. Seguídela, non? Sí. Pois así foi esta saída da Volta Ciclista a España dende o Concello de Sanxenxo e con chegada a Mos un espectáculo ciclista que se puido ver nun centenar de países. Paseando en tu jardín, mil mariposas comenzaron a decir cosas hermosas. La más bella de las mil besó una rosa y después se fue hacia ti, maravillosa. Dime si tú hoy quieres bailar con el son de el vals de las mariposas conmigo. Quiero bailar, sí, quiero bailar con el son de el vals de las mariposas conmigo. La la ira, la ira, la la ira, la la ira, la ira, la la ira, la la ira, la la la.
Nada, aquí continuamos no Verán Verán en Canal Rías Baixas e tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Recibimos agora aquí no programa a unha muller que non para. Ela é Tania Beiras. Que tal? Moi boas, Tania. Moi boas. Bueno, como che vai a vida? Contame. Pois non me podo queixar. Non te podes queixar. Porque se me queixo sería de vicio, home, como un pouco como a todos, non? Que vivimos esta situación que a veces saímos dela en algún momento, pero bueno, non me podo queixar, traballiño non me falta. Que iso é importante. E iso é moi importante. Saúde tampouco, que creo que ainda é máis importante. Ainda é o máis importante, sobre todo, porque sin saúde non facemos nada, así que a verdade é que moi ben. Bueno, falamos dentro dun anaquiño da túa faceta musical, pero que antes teño que preguntarche por os teus proxectos televisivos, porque, bueno, neste último ano estiveches a tope, ademais en moitos formatos ao mesmo tempo. Sí, a verdade é que sí. Bueno, ti xa sabes como vai isto, non? Cando todo, cando nada. Sí. Bueno, pois sí, que a verdade que non me podo queixar porque cando veo a pandemia eu estaba, bueno, pois no Aquí Galicia os sábados, no Luar os venres pola noite tiña o meu grupo con actuacións a tope. Sí que é certo que foi rebaixando un pouco a cousa, pero eu seguín manténdome, pois, como dicías ti, en diferentes formatos, en diferentes programas da tele e agora mesmo pois, nun programa o sábado pola tarde en directo. Bueno, e como se leva iso de compaxinar a faceta musical coa faceta de reporteira, colaboradora, etcétera? Pois dormindo moi pouco e traballando moitas horas, saindo dunha cousa, meténdote noutra, pero bueno, eu como sempre digo, como me gusta tanto o meu traballo, aínda que este moi cansada, cando estou no momento de traballar, pois non me acorda, olvídome de todo iso. Outro día, por exemplo, que tuven reporteira todo o día, porque ao fin e ao cabo, aínda que o directo sea pola tarde, traballas todo o día. Ao final é todo o día, claro, e pola noite tiña actuación, tiña un dolor de cabeza increíble, pero estaba tan emocionada de poderme subir por fin, despois de 2 anos ao escenario, que non me acordaba nin o dolor de cabeza. Acordoume despois cando fun para a cama. Pero mira, eso dos directos, que sempre impoñen respecto, mete máis medo directo da tele ou o directo aí en riba do escenario, cantando? É un pouco 50-50, porque sí que é certo que depende, non? Cos directos pode pasar calquera cousa. No escenario estaba nerviosa porque sí que é certo que cando xa levas moitas actuacións é como que xa é un pouco o de diario e falo como rutina. Pero claro, levaba 2 anos sin subirme ao escenario, 2 anos sin ver o público de pé nun campo dunha festa. Entón estaba que na primeira canción eu que quería era chorar. Era emoción, non? De volver aí a... chorar e disfrutei no tanto que eu que quería era que cando se acabou, que volvese a empezar. Bueno, mira, estabas agora comentándonos que estás no sabadeando, tivemos por aquí, por certo, aí unhas semaniñas a Lucía, xa che contou. Bueno, que tal está sendo esa experiencia nun programa ademais moi dinámico que estades aí dun lado para outro a tope toda a tarde? Pois moi ben, porque a verdade é que, bueno, con Lucía eu xa traballara no Aquí Galicia, traballara no Aquí Galicia Tour, xa é unha amizade o que temos entre nós, a parte de compañeiras de traballo, e o programa moi ben, porque cada sábado é unha aventura. Cada sábado visitas un sitio diferente, ou fas unha actividade diferente, coñeces xente diferente, e iso é o que máis me gusta do meu traballo, que eu cando é todo igual é como que me aburro sempre, entón o meu traballo como é todos os días unha aventura, pois paso moi ben e disfruto moito, a pesar de os contratempos que poidan suceder. Bueno, a tempada pasada do Luar tamén te vimos por ali con Galloso, de xurado de recantos, que é precisamente onde ti arrancaches, podemos dicir, a túa carreira musical. Non sei como é iso de pasar de aspirante a xurado. Pois mira, hai 8 anos que estaba eu do outro lado. Claro. E para min foi moi difícil ao principio, porque claro, pensa que eu fui un xurado dos Recantos de Ouro, quere dicir que todas as mellores voces que pasaron polas edicións de Recantos estaban ali. Era moi complicado xulgalos porque a verdade é que todos tiñan unha voz increíble. E aparte diso, non deixan de ser tamén compañeiros meus que me cruzou na verbena, que me cruzou. Entón, ao principio era un pouco difícil, sobre todo porque que o facían tan ben que casi non sabías nin que decirlle, non? Pero foi unha experiencia moi fermosa, estou moi agradecida sempre ao Luar porque non só pola oportunidade que me deron como concursante, despois, hai 5 anos xusto agora, que fun tamén presentadora de Recantos e despois xurado. Entón xa pasei, só me falta, sempre digo, é que con Galloso só me falta dar as campanadas. Ai, pois nada, deixamos aí esa mensaxe. Eu sempre yo deixo así a tirar, porque claro, aparte Galloso no tema das badaladas sempre varía moito, de hacer moitos registros. Claro, cada ano ten un invitado, pois que anote. Oye, Galloso, eu creo que vaime tocando xa, Sí, pois eu voto porque Tania dea tamén as badaladas con Galloso. Bueno, mira,
Os espectadores máis seguidores e areiros de Canal Rías Baixas recordarán tamén o teu paso por esta santa casa, Hombre. o teu paso polo programa de Festa en Festa. Fostes os primeiros que me destes a oportunidade como reporteira, e a min eso non me esquece, E ademais nun programa, que menudo programa era o de Festa en Festa, que este ano evidentemente non puido facerse porque non temos festas. Pero, bueno, como lembras aquela experiencia, todas aquelas vivencias precisamente, non, de Festa en Festa por todas as Rías Baixas? Foi unha verdadeira escola, porque claro, eu salía de presentar en Luar, pero non é o mismo presentar un programa en directo ali con Galloso e tal, que baita aventura das reportaxes de Festa en Festa, que como eran as festas, Que te encontrabas con cada personaxe, E a ademais. primeira festa que fixen eu soa foi a do Albariño, a de Cambados. Eu estreneime ao grande. A festa das festas. Si, eu dixen, creo que si me aproban este reportaxe, creo que xa valgo pa un roto como pa un descosido. Foi moi boa escola a do Canal Rías Baixas o de Festa en Festa, aprendín moito. Pois aí está esa lembranza tamén. Seguro que os espectadores se lembran, non, deses momentos que vivíamos tamén aquí con Tania Beiras no programa de Festa en Festa. Bueno, tamén falamos doutra nova faceta que sumamos a túa carreira dentro do sector audiovisual, aínda non falamos do sector musical, esa faceta de productora, que polo que me contaron, ademais, estás encantada da vida. Pois sí, a verdade é que estou moi contenta. Eu sí que é certo que non tuve moita oportunidade de traballar como produción, porque é como que sempre estou diante da cámara, pero eu estudiei produción audiovisual despois de sair de presentar Luar, porque eu dixen, vale, xa sei como é estar diante das cámaras, quédame moito por aprender, pero eu tamén quero aprender como se está detrás das cámaras, como se prepara un programa, como é o traballo previo, que é moito. É moito traballo, é moita xente que traballa sempre detrás das cámaras, aínda que sexamos poucos os que estemos diante. Eu estudiei produción audiovisual, o que pasa é que ata agora non puiden desenrolar ese traballo. Agora estou nunha produtora, fixemos un documental sobre o Camiño de Santiago e foi toda unha experiencia, e a verdade é que moi ben. Veume moi ben porque agora que non teño tanto traballo nin na música ou en outros programas, sempre estou ocupada, se non é con unha cousa é con outra. Pois iso é unha maravilla, Tania. Mira, falamos agora, por fin, da túa traxectoria musical. Antes de nada, preguntarche polo teu grupo, que naceu antes da pandemia, non xusto antes, pero bueno, estaba aí ao caer. Que nos ofrece o grupo Tania Beiras? Pois mira, o grupo Tania Beiras ofrece música de baile, ofrece o que o público pida, porque ti cando vas a unha festa, hai públicos moi diferentes, ao mellor vas a unha festa de xuventude e terlle que botar os reggaetóns e os merengues e tal, tipo como dominicano, que é o que temos todos por aí. Que a todos nos apetece, claro. Pero tamén a xente gustalle ir a bailar, a xente maior, os matrimonios, gustalle bailar pezas, entón nos adaptámonos un pouco ao tipo de festa que sexa, pois tanto máis xuventude como máis clásico, adaptámonos. O que sí que nunca falta no grupo Tania Beiras é música en galego, música da terra, porque ese é o meu sello, e unha de Ana Quiro sempre lle hai que botar, sexa como sexa a festa, e sabes que o público está moi encantado. De feito, a primeira vez que fun a tocar a Asturias estaba dicindo, a ver, que fago eu agora? Porque claro, no meu repertorio teño un popurrí de Ana Quiro, eu non sei, e sempre baixo a cantar co público, non sei que facer. E sorprendínme de como os asturianos me responderon as galegadas. É que Ana Quiro é unha artista internacional e do mundo enteiro, claro que sí. E entón iso é o que nunca falta no grupo Tania Beiras, música da terriña. Esa combinación, non? De todo un pouquiño, que é do que se trata, a fin e ao cabo, de que todo o mundo que vai ali bailar, que o pase en grande. Sobre todo que o pase ben, en que disfrute e que desconecte, iso é o máis importante. Bueno, xa dicíamos, naceu máis ou menos no 2019, aí estaba a pandemia asomando a patiña. Deixounos facer un ano, e a verdade é que foi moi sorprendente, porque o primeiro ano xa foi moi ben, pero é que en marzo, cando se decretou o estado de alarma, nós xa tiñamos 50 actuacións cerradas no verán, é dicir, tiñamos todos os fines de semana hasta outubro. E claro, non se poideron facer, pero bueno, eu coido que se recuperaremos o tempo perdido. Con ganas de xirar de momento, a polo de agora, falabas antes desa actuación que foi aquí ao ladiño, no Concello de Cuntis. E, bueno, xa nos comentabas, non? Que a xente véselle na alma que ten ganas aí de... Foi increíble, foi en Troans, perdón que me equivoquei, que dixen a Estrada, foi en Troans, en Cuntis, e a verdade que foi increíble, estábamos co Orquesta Los Satélites, nós fixemos un pase de 2 horiñas e despois iban eles. E a verdade é que de repente empezou a vir xente, e estaba totalmente a xente responsable, a máscara posta, tiñan a súa distancia, bailaban entre convivintes, e eu dixen, é que é totalmente seguro facer unha festa.
totalmente, si os responsables temos que ser nós. Entón, foi maravilloso, maravilloso, con moitísimas ganas de que se repita. Bueno, comentabas ti antes, non, que a pandemia pois freou en seco todo o que estabas a facer naquel momento, que eran moitísimas cousas, polo que contaches, non o levaches moi ben e, de feito, claro, decidiches non visibilizar pois, o mal que o pasaches, non? Tamén se cadra para axudar a xente que tamén o estaba pasando mal, no teu caso coa ansiedade e con eses problemas que a tantas persoas non lle tocou vivir. Bueno, é que a veces é un pouco un tema tabú. Eu digo que a ansiedade ou a depresión ou algúns problemas, a xentes que temos voz nas redes sociais, porque temos un número de seguidores, tamén temos que ter cuidado co que decimos, evidentemente, non? Pero sempre son moi natural e moi clara, e se teño un mal día tamén o conto, non todo é felicidade nesta vida, todos pasamos por malos momentos, evidentemente tes partes da túa vida que gardas en privado, pero o tema da ansiedade eu non oculto. Houve momentos que pasei moi mal porque me vin encerrada nun piso, e eu que son de monte, de que me gusta sair a camiñar ao monte co meu can, e conteino a xente e moita xente respondeu de que eles estaban pasando polo mismo proceso que estaba pasando eu. E a veces que ti o contes tamén axuda un pouco a liberar a outra xente que ao mellor non pode abrirse como ti te abres. E agora que dicías que che tocou vivir a pandemia nun piso, iso implicou un cambio radical na vida de Tania Beiras, porque a la que marchaches para a aldea, non? E a túa vida mellorou unha barbaridade, non? Si, eu sempre digo, son moi de aldea, son moi de pobo, de sair gústame a praia, evidentemente, pero gústame moito tamén sair ao monte, camiña cadeliña, sair a camiñar e ter un xardinciño, claro, eu vinme nun piso e non podía sair máis que a que fixese as súas necesidades a cadeliña, e dixen, mi madriña, isto en canto levanten, marcho meu para a casa de meus pais, que teño unha casa enorme con un xardín, e a verdade é que de maravilla. Ainda bon, é que tiñas can, que eu tiña gato e non tiña excusa para baixar, Pero tamén houve que non se a baixar. Poñíaslle aí a cadeliña e dicías, vou non sacar. Bueno, pois aí está ese cambio de vida que viviu neste caso Tania Beiras, e tamén moitísima outra xente que optou non por ese volver ás orixes, por ese volver á vila, ao rural, e tamén non che serviu, supoño, para reflexionar sobre o tempo e tamén sobre o ritmo de vida que levábamos, que era un estrés non continuo e un non parar, non? Si, eu a verdade é que, bueno, ano a ano sí que vou cambiando, vou madurando, non, como a todo o mundo, pero sí que lle vou dando importancia ao mellor ás pequenas cousas, que a veces antes era moito de facer un mundo de pequenas cousas, e agora como que relativizo un pouco máis. E cando veu isto da pandemia, ao principio, claro, ao ver que os meus traballos se caían, fixen un mundo, e despois dixen eu, pero vamos a ver, hai tanta xente que perderon familiares, tanta xente que tuveron o virus, que o pasaron moi mal, que estuveron a punto ao mellor de perder a vida, e eu síntome afortunada, porque seguín traballando, non collín o virus, teño saúde, como me podo estar eu queixando conforme as outras persoas o están pasando? Pois vamos a poñer os pés na terra e vamos a decir, son afortunada. O máis importante é ter saúde, ter un traballiño tamén e tomarse as cousas con máis calma. Afortunada tamén no ano 2020, nese momento no que foches a Canal Sur, a Televisión Autonómica Andaluza, e ali recibiches unha sorpresa que non sei se foi un dos mellores momentos da túa vida ou o mellor incluso. Pois a verdade é que ves, o Covid tamén trouxe boas cousas, porque eu no confinamento, para calmar un pouco a ansiedade, como ti dicías, subía diariamente un vídeo cantando e a xente agradecíamo moitísimo. Entón, eu subía cancións de Pasión Vega porque é a miña cantante favorita, e resulta que esos temas subidos a YouTube chegaron a Sevilla, a donde se fai o programa, e de repente soou o teléfono e chamaronme para ir a cantar o programa de Bertín Osborne, eu dicindo, pero, Dios mío, que maravilla! Onde vou eu a cantar o programa de Bertín Osborne? Pero claro, o que non me imaginaba era que iba a estar de espaldas Pasión Vega, eso sí que non me imaginaba por nada. E no momento no que deu a volta, que? Pois eu non sabía nin que decir. Mira que para deixarme a mí sin palabras é difícil, porque eu falo como unha cotorra. Pois quedei sin palabras, que eu falaba, pero non sabía o que dicía, estaba moi nerviosa, moi nerviosa. Moi nerviosa, pero emocionada, evidentemente. Claro, pois aí está, ese momentazo que tiveches a sorte de vivir neste caso con Pasión Vega. Agora que falamos non de artistas consagrados, de grandes voces que temos aquí en España, non sei,
hipótesis, así unha colaboración, un dúo con alguén, con quen che gustaría ou quen tes aí botado o ollo de a ver se o dou convencido? Pois mira, eu con moitísima xente, sí que é certo que sempre que faz colaboracións sempre sacas algo positivo que é aprender da outra persoa coa que estás colaborando, non? Entón, hai moitos artistas, xa non tens que salir de Galicia tampouco, porque hai tantos artistas que temos na nosa terra que me gustaría facer colaboracións con eles. Lucía Pérez, Sés, Guadi Galego foi a miña profesora, a miña primeira profesora de canto. Son persoas as que admiro a súa carreira, pero como outras tantas, o sea que eu aberta sempre a calquera colaboración con calquera artista porque temos moito talento na nosa terriña. Pois nós que admiramos a carreira de Tania Beiras, todo o traballo que levas feito e todo o que tes por diante, estamos xa a piques de rematar este penúltimo verán desta tempada de 2021 e se lles parece, marchamos, Tania, con música, con un videoclip teu para que a xente tamén, que xa te coñece todo o mundo, pero bueno, para que tamén bailen na casa agora, que se levanten aí do sofá e que bailen tamén con Tania Beiras, así que nada, quedamos con esa canción, non sen antes, por suposto, isto non pode faltar, brindar. Brindamos por moita saúde, non? E por moito... que todo vaya moi ben. Aí está, graciñas por vir. Yo te veo tan sensual y te invito a bailar de la noche a la mañana. No te voy a besar porque voy a esperar que se fundan las miradas. Mira que pasan las horas, no quiero bailar sola, contigo quiero estar, solo déjate llevar. No te hagas rogar, baila, que no se acabe la noche, más baila, quédate conmigo, baila, mira que pasan las horas, más baila, y me quedo contigo. Sensual y te invito a bailar de la noche a la mañana. No te voy a besar porque voy a esperar que se fundan las miradas. Mira que pasan las horas, no quiero bailar sola, contigo quiero estar, solo déjate llevar. No te hagas rogar, baila, que no se acabe la noche, más baila, quédate conmigo, baila, mira que pasan las horas, más baila, y me quedo contigo, baila, que no se acabe la noche, más baila, quédate conmigo, baila, mira que pasan las horas, más baila, y me quedo contigo. Yo solamente quiero bailar, yo solamente quiero bailar, yo solamente quiero bailar, yo solamente quiero bailar. Solamente quiero bailar, yo solamente quiero bailar, solamente quiero bailar, me quedo contigo. Yo solamente quiero bailar, yo solamente quiero bailar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.